Boas estresadas, somos Santi e Alberto e estamos unha vez máis con a nosa sección Non se estresen. Neste vídeo imos falar de amor. Love is in the air. Pero que ten que ver con Zeus? Pois bastante, se falamos de atopar a nosa media laranxa. Cantas veces escoitastes esta expresión? A verdade é que esta expresión é un mito que nace a partir dunha historia filosófica. Como nace un mito? A base de repetir unha historia que non é real e que busca explicar un feito. Pero queredes saber exactamente que conta a historia de onde provén este mito? Pois ben, este mito nace dun diálogo de Platón, si, o tipo este que vivía nas cavernas. O nome é o Banquete, no que parece o famoso discurso de Aristófanes, onde se expón a historia das almas xemelgas. Para quen non o coñeza, Aristófanes foi un dramaturgo e cómico grego. A historia parte de que os seres humanos tiñemos 4 brazos, 4 pernas, 2 genitais e éramos de forma redondeada. Éramos super áxiles e tiñemos un mogollón de velocidade. Hasta podíamos movernos en círculos. A nosa cabeza tiña 2 garras, cada unha mirando para o lado oposto da outra. Un dibuixinho por aquí para ver lo guapos que éramos e tal. Existían 3 xéneros diferentes. Home máis home, que simbolizaban unha parella homosexual masculina, e muller máis muller, que simbolizaban a parella homosexual feminina, e home máis muller, tamén coñecido como andróxino, que simbolizaba unha parella heterosexual. O ser humano era tan ambicioso que decidiu escalar cara ao ceo para enfrontarse aos deuses. Claramente perderon. Zeus e os outros deuses quixeron castigalos porque foran aliarlle desa maneira ao Olimpo e tomaron a decisión de volvelos menos fortes e hábiles pa que non volvese a repetirse. Así que Zeus sacou a radial e partiu os humanos á metade. Zeus, confío, cartaba os humanos e Apolo xiraballes a cara cara ao corte para que recordasen o que ocorreu. Se non seríamos como a nena de The Ring. E así foron condenados a buscar outra mitade. Como os seres humanos querían estar completos, buscaban a súa outra mitade. Cando topaban, a abrazaban desexando ser un, tal que, ai, que crucito! Esquecíanse das súas necesidades básicas e comezaron a morrer por non querer separarse. A Zeus, ver todo isto, deulle tal pena que nos puxo xenitais no mesmo lado onde está a cara, a uns corpos xenitais femininos e a outros xenitais masculinos, para poder reproducirnos. Con este mito, meteronos na cabeza a idea de que as persoas temos que buscar unha metade que realmente non existe. Somos seres completos. Como Zeus nos partiu a metade, estamos toda a vida buscando facer un máis un é igual a un. Así que, segundo esta historia que se converteu en mito, as persoas que non topamos as nosas almas semelhas, teremos unha vida perfecta. E creo que a día de hoxe sabemos que conflitos imos ter na vida, aínda que estemos moi enamorados e moi enamoradas. Bueno, esperamos que vos gustase o vídeo de hoxe, que aprenderades moitas cousas novas. Se vos gustou, dadelle a like e suscribídevos.